Leva anos dicíndonos que non hai diñeiro para subir as pensións, que se chega para o 0,25. Subida que para todos nós é unha miseria, de todos os xeitos que queramos mirar. Para darnos esa nova nos deixa unha gran delicia, falla no servicio postal, en esa comunicación, gasta máis do que supón a subida de 10 millóns de pensións que temos, se temos en conta o custo do papel, a impresión de documentos, o soldo do personal para os sobres, a distribución, etc. E así, os derratinos anos, sin esquecer que nos anos 2011 e 2012 non houve rouba a luz. O 0,25 para a pensión, pero para o soldo das súas señorías aplícalles o 1,5%. O movimento dos pensionistas, que xa acadara todos os dereitos que todos tivemos ata de agora, volve a sair ás rúas do noso país para lembrarlle ao goberno de turno que non nos esquecemos dos logros acadados, que non imos deixar que nos roben sen loita. Unha loita para que non nos rouben a nosa dignidade nin se dirixen a nós con palabras e xestos feribles. Unha loita que deu lugar ao troco das ofertas feitas polo goberno despois das negociacións co Partido Nacionalista Vasco, de suba do 3% para as pensións máis baixas, o 1% para as pensións medias e o 0,25% para as demais, as máis altas. E o incremento xeral, segundo o IPC, durante os anos 2018 e 2019.